Estamos ya combinados o terceiro roteiro o semana, e de roteiro a roteiro, como nos hemos dado oca, a seguir traballando por a nosa Galicia. Pues estamos aquí diante da casa de Alexandre Bóveda, por segundo ano consecutivo, preto de 30 entidades ourensás, queremos reivindicar a figura de Alexandre Bóveda a toda a ciudadanía. Por lo tanto, nos, os ourensáns, queremos celebrar o seu nacemento, cosa que en Pontevedra lembran a súa morte, o seu asesinato, ¿no? Entón, nos facemos un roteiro lúdico, participativo, non é o típico roteiro cultural, sino lemos algo, comentamos, participamos, buscando lugares de Ourense en que Bóveda, mozo, sobre todo, tivo a súa vida aquí. E hoxe somos todos nós, os desta banda da ética, os que nunca levaremos as costas eslombadas polo peso da culpa, os herdeiros do seu pensamento, os admiradores da norma humana e do rumbo enteiro de Alexandre Bóveda. Xosé María Álvarez Cácamo. E temos connosco o seu fillo, Luis, que entón nos va a dicir en este momento, en este roteiro, final do roteiro, unhas palabras. A personalidade de Bóveda ten múltiples dimensións que deben ser tidas en conta en celebracións tales como as que estamos tendo en este inte. Dimensións familiares, políticas, culturais e institucionais. A súa elección para representar o martirio do pobo galego no ano 1936 non foi casual, por canto na súa figura se sintetiza a conciencia do país co compromiso democrático, integrando, pois, a sorte que sufriron moitos demócratas que tiñan en común habitar un espacio silenciado na confrontación do 1936 en o que se fai necesario unha labor de afirmación como realidade peculiar diferenciada na cal a represión se cebou dun xeito que non podemos justificar pola existencia dunha guerra. Bóveda non só representa isto, senón tamén a perda das institucións propias e do estatuto polo que el pelesara. E por último, Bóveda encarnou o grau máximo de organización do nacionalismo como forma actuante nas masas sociais galegas. Entón comezamos este ano na Rúa do Paseo, que onde estudiou clases nocturnas, que era unhas clases nocturnas que había, onde está hoxe en día a Delegación de Defensa. E logo seguimos por a Rúa Santo Domingos para ver onde estaba a redacción da xeración NOS, da revista NOS. Logo estivemos na Rúa Alba antiguamente, Cardenal Quiroga, hoxendía, en que tamén paramos aí, era a sede do Partido Galeguista aquí en Ourense. Logo seguimos pro Teatro Principal, onde Bóveda lanzou tamén algún meeting do Partido Galeguista. E rematamos justamente aquí, na Rúa da Barreira, onde está a súa casa, o lugar de nacemento, e esta fermosa estatua de Buciños que nos lembra un Bóveda, un tronco cortado, pero que dá flor da vida e un pouco que queremos festexar. É un roteiro, insisto, especial, porque a xente participa, fala, cantamos, hai música, hai baile, hai textos, e queremos justamente eso, celebrarlo e lembrar a este Alexandre Bóveda tan descoñecido na nosa cidade que queremos que hai que recuperarlo e recoñecerlo xe en día. Na zona de Breogán, na zona de Breogán.